Cambiamos de asunto porque vaya visita recibiu pois fai uns días un apicultor aí pola zona de Becerrea, o oso pardo do que lle falamos pouco porque non se sabe exactamente cal é o número de exemplares que temos por Galicia, pero está, é como diceu antes ese visitante tímido que de vez en cando se deixa caer para lembrarnos que siga aquí con nós. O oso acaba de despertar e, como calquera de nós, levántase famélico e con ganas de enchelo bandullo, o que é toda unha ameaza para as nosas colmeas. Aínda que Galicia non é precisamente o lugar onde un espera atoparse cun oso pardo, a realidade é que a especie está aos poucos conquistando as montañas lucenses. E non se trata dunha invasión masiva, senón dun fenómeno bastante silencioso. Galicia atópase preto do seu hábitat natural, o suroeste de Asturias, e os osos máis aventureiros proban a ir de Erasmus pola nosa terra. A historia dos osos en Galicia comezou fai uns 15 anos, cando a especie comezou a expandirse por estas terras. De feito, xa teñen incluso territorios preferidos, abarcando áreas como Sancares, o Courel, Becerrea, a montaña de Fonsagrada e en menor medida nalgúnas partes da zona oriental de Ourense, como Trevinca e Valdeorras. Todo un mapa de exploración que parece quedarlles bastante pequeno aos súrsidos. O censo oficial destes intrépidos exploradores fala de 8 a 9 exemplares, pero algunhas investigacións independentes elevan a cifra a uns 14. Con todo, as historias dos seus ataques non son algo anecdótico, pois soamente no ano pasado rexistráronse máis de 3 ataques. Iso sí, só queren o mel e só atacan colmeas. Con todo, a existencia de axudas axudou a paliar os danos deste novo turista. Aínda que de momento non hai reproducción de osos en Galicia. Isto é porque directamente non hai osas. E é que elas non teñen tanta ansia de viaxar como os machos, e a ausencia de femias reproductoras é o que evita, polo momento, que as familias osos proliferen na nosa Galicia. O oso pardo é como ese visitante tímido que aparece de cando en vez, sen facer moito ruído, pero deixando claro que tamén quere coñecer as nosas montañas e deixar a súa pegada. E malia que a súa poboación non é moi grande, xa está comezando a marcar o seu territorio. Aínda que son poucos, os apicultores vixiarán aínda máis se cabe as súas colmeas. Bueno, pois acaban de escoitalo, non? Espertase con fame despois do seu letargo. Rocío Padín, unha das cousas que máis lle gusta, pois é o mel. E senón que llo digan aí a Óscar que lle fixeron unha boa desfeita, estamos vendo, Sí, así é, que a estades vendo en directo aquí no termómetro, 7 colmeas arrasadas e mirade o estado no que quedaron os cadros. Isto aconteceu aquí no apiario de Óscar en Becerrea. Moi bo día, Óscar. Bo día. Cando aconteceu todo isto, ti como chegastes, que atopaches cando chegastes aquí ao apiario? Bueno, nos enterámonos o luns a mañá, cando chegamos ao apiario, foi cando vimos o destrozo. É o día exacto onde aconteceu, ou o día, porque ao mellor foi máis dun día, non sabemos exactamente, supoñemos que entre xoves, viernes, sábado, porque os destrozos non estaban xusto recientes daquela noite, polo que nos dixo un axente medio rural que veu levantar acta e levar mostras tanto de unha pisada que encontrou el, que nós non viramos, máis excrementos que sí que deixou na zona despois de comer, e todos os restos que deixou de outras colmenas desfeitas como esta que temos aquí. Entendo que desolador chegar e ver as túas colmeas polo chan. Cantas colmeas arrasou? Bueno, neste caso desfixo unos 7, sí, desolador, claro. Entón chegas o luns a traballar e encontras o teu modo de vida un pouco... Devastado, non? Sí, é unha situación un pouco de impotencia, pero bueno... A ver, o curioso é que aquí en esta zona non adoita haber ataques de osos. Sí, na nosa zona, como son, bueno, isto pertenece a Becerrea, pero bueno, concellos de Baleira, de Baralla, que houbo os primeiros ataques que eu teña entendido o ano pasado. Nos, de feito, o único ataque que tuveramos antes deste foi o ano pasado, a finales de maio, e por estas zonas antes non había ataques. De feito, xente da zona, xente maior da zona, conta que nunca, que teñan colmenas desde fai moitos anos e nunca acordan, non? Pero é moi curioso, vexan vostedes o aspecto que teñen agora estes cadros arrasados, Óscar, porque que desfán colmeas, desfán cadros, devoran o mel, pero tamén a cría das abellas. Sí, bueno, suélese decir que van polo mel, que lles encanta, é verdad, pero o que máis lle gusta é a cría da abella, que é proteína pura.
A cría da abella, mentras non se desarrolla como a abella, é o que máis lle gusta. O que pasa é que aproveita todo o que encontra, a cera, ou se hai polen e mel, que a mezcla chamase pan da abella, que é alimento para a abella. O mel é a cría da abella. As abellas adultas, a maioría intentan escapar e atacalo, pero, bueno, o resto desfaino e come todo. Cantos animais crees, cantos osos crees que chegaron aquí a realizar esta tarea? O axente de medio rural que veu díxonos que fora que era posiblemente un macho novo, non era adulto, desplazado de outras zonas, e ademais pola pegada que encontrou e polas mostras de excrementos tamén, que despois analizarán, díxome que era un macho novo, que pasa que a veces repiten ataque no mesmo sitio se non encontran oposición ninguna. Alimento. Pois xa ve unha imaxe desoladora agora que queda é vallar todo con pastor eléctrico e instalar cámaras de seguridade, compañeiros. Grazas, Rocío. Bueno, pues esa última imaxe da desfeita aí do oso, que efectivamente non levou a madeira, entendo que porque non lle facía falta, non? Porque non podía porque comer. o resto, o mel, as larvas, a cera, arramplou con todo. E non papou o apicultor porque estaba longe. Non estaba por ali. Afortunadamente. Vese que se despertou con fame. Bueno, isto é unha invasión, claramente, non? Pero chamamos a atención, A ver, porque... oito realmente invasión non pode. A ver, claro, pero pregunto... Son oito, a ver, e se ademais non hai muller... Bueno, non hai un censo actualizado de osos. O sea, o que teñen a sensación a xente da zona como a Óscar é que, claro, antes estaban na montaña ou nunha determinada zona, pero que agora están indo máis frecuentemente inma ás zonas onde eles teñen o mel, Digo por exemplo. eu que é o cambio climático. Eso seguro. Pois podería ser, non o dubido. Pero como tantas veces... O abandono do rural, Claro. non? Pode ser, é dicir que os animais pois teñan cada vez menos, bueno, pois menos problema en ir dunha zona a outra, non? Porque non Ou que teñan incluso no seu medio propio menos recursos alimenticios que fagan que se acheguen cada vez máis e que cada vez máis sinxelo. estean máis preto. O máis sinxelo tamén. Claro. Máis sinxelo para chegar. Claro. Porque este señor, o sea, este tipo, o oso, desperta, non sei cantos meses, aquí hai fame, olfato teno precioso, dice aquí cheira a mel, vamos alá, se cheira a mel hai mel. Pero ollo, porque E hai me parece abellas. superimportante o de recalcar que nesta zona non era unha zona na que No. existiran ou que tiveran constancia da presencia do oso. Bueno, O sea, quero dicir, de todas formas, nun ratiño falaremos cun veterinario para aclarar todas estas cuestións, pero que efectivamente a cousa vai por aí, é dicir que antes era unha presenza moi testimonial reducida a unha zona e que agora pues está, pues hai que ver, non? Que che obriga a tomar medidas, porque realmente agora comentaba Padín, pois que van poñer cámaras, Pero é unha boa, é unha boa, non? E logo, claro, que eu entendo que será polo tema dos seguros, máis ben, E logo, que neste hai caso tamén interesante recalcar, e de aí que a ameaza está, que hai axudas, tamén o contaban aí Óscar, por se che dan a colmea un ataque dun oso, porque aquí imagínate repoñer todo iso, o pastor eléctrico, non? Bueno, claro, todos os medios que Cuidado, eles teñen que poñer, porque como xa falamos aquí, non, en algunha ocasión do xabaril e de outros animales salvaxes que viven na natureza, evidentemente todas as medidas que hai que tomar para que non pase, para que non suceda, para que o medio de vida desta xente non se vea afectada, teñen que ter axudas, evidentemente, pero se xa están contempladas, quere dicir que é algo que teñen en conta porque está aí, porque existe. Outro Pero animal por que favor temos- que deixen en paz o oso, A ver, unha cousiña así como esa non se pode... No, pero eles son os primeiros que, bueno, Maravillosos, é dicir, son que non maravillosos. supoñen un perigo para o ser humano, afortunadamente, Sí. é un animal Que non esteas ti, que non esteas ti ali. Moitas curiosidades, Bernardo, que queremos coñecer. Para iso está aquí Bernardo Rodríguez de la Fuente. Falamos do animal terrestre en estado salvaxe máis grande de toda a fauna ibérica. Os machos poden pesar ata 200 kilos, pero pola contra son unha das subespecies de osos máis pequenas de todo o mundo. Os trazos que máis o definen, esa pelaxe espesa e tupida, cola pequena de apenas 7-8 centímetros ou cabeza enorme con dúas pequenas orellas redondeadas. Ese se pon de pé, rolda ollo os 2 metros de altura, oso pardo. Non ten a visión moi desenvolvida, pero pola noite pode ver a cor, pode ver cores. En situacións desfavorables tamén, para aumentar o seu campo de visión, érguense, póñense de pé sobre as dúas patas traseiras. Oído e, sobre todo, olfato
son os sentidos que máis finos teñen, detectan alimento que está afastadísimo e tamén o estado sexual doutros osos na época de celo, que se dá, por certo, entre os meses de maio e de xullo. Cando están en celo, hai pegadas. Déixano claro, podemos ver troncos de árbores rabuñados ou mordidos. Son omnívoros, os osos pardos, e o seu alimento preferido son os panais de mel. Vímolo agora en BCRA. En función da comida que haxa, o seu peso varía moito ao longo do ano. Hibernan no mes de xaneiro, que é cando menos alimento hai nos bosques do norte do país, por iso durante o inverno poden chegar a perder o 40% do seu peso. Cando están concentrados ás beiras dos ríos, están convertidos en pescadores. Aí está, o axeso dos salmóns que van remontando os ríos. Teñen mala fama, pero veredes a un oso atacar porque sente algún perigo ou porque sente que as súas crías están en risco, vale? Son como Xiana Albor, poñéndolle tanta paixón ao mundo natural. Hai que ganas de que nos falen un ratiño desa xoaniña, o maior depredador do mundo animal, eh? Logo nos explicará por qué. 12 en punto do mediodía, temos aí do outro lado a un veterinario, Óscar Rivas, co que queremos consultar todas estas dúbidas que temos sobre a presenza do oso aquí en Galicia. Que tal, Óscar? Moi bons días. Hola, bo día. Bueno, por que se empezan agora a registrar, non? Estas excursións dos osos a lugares como ese negocio de Óscar? Bueno, ahora nesta época é cando os osos, despois de pasar o inverno comendo fundamentalmente frutos secos, non? Landras, castañas ou ayucos noutros lugares da cordillera, pois agora digamos que é un momento que teñen menos comida a súa disposición e tamén é un momento que algúns deles hibernaron e salen da hibernación, ainda que sabemos que cada vez aquí na nosa contorna hibernan menos porque, bueno, teñen as condicións climáticas son máis benignas e fan que, bueno, necesitan hibernar menos. Entonces, nesta época é unha época que hai menor disponibilidade de comida no medio e entonces eles si atopan algún colmear, como neste caso, non, sin protección, pois van a aproveitar, non, ese recurso. Como ben decía o apicultor, pois non só a mel, non, sino tamén as larvas, a proteína das larvas, que é moi importante, non, e que aporta moita enerxía. Víamos a ese apicultor, bueno, pois que dicía estar algo preocupado por a cadencia, non, destas ataques, destas visitas. Atacando continuarán, é dicir, hai como un momento no que o oso vai a por o mel que despois pasa? Bueno, a ver, decimos que nesta época suele haber aí un pico, porque cando menos variedade de alimentos atopa, non, no medio, non, o oso, pero en realidade se ti tes un colmear nunha zona osera sin protección, pois vai ser sempre un vulnerable, non, a que o oso pois pase por ali e faga un ataque. Por eso, xa dende fai moitos anos, máis de 20 anos, a Fundación Oso Pardo, non, a onde eu desenvolvo a miña actividade, pois leva traballando estes aspectos e entregando pastores e axudando aos apicultores a proteger as súas colmeas. Eso tamén se ve complementado, bueno, realmente tamén as administracións teñen líneas de axudas, tanto para pagar os danos, como os decíades aí, como tamén para que poidan, digamos, instalar pastores, non? Tamén hai axudas específicas para que os apicultores compren pastores. O sea que a recomendación, ¿no?, para os apicultores é que blinden un pouco as súas colmeas. Esa por último, Óscar, como de frecuentes son estes ataques? Estábamos aquí falando, non sei se hai un censo xa feito de cantos osos podemos ter en Galicia. O que sí parece é que, non, os expertos constatades esa dispersión territorial deste animal. Que datos temos sobre isto? Bueno, a ver, a poboación de oso pardo cantábrico, que estaba ao borde da extinción nos anos 90, pois afortunadamente con todo o traballo que se fixo para a súa conservación, logrouse revertir esa tendencia e agora mesmo é unha poboación en crecemento, non? Pasouse de
estimaron uns 50 osos ou menos na Cordillera Cantábrica e agora as estimas rondan os 400 exemplares en toda a Cordillera Cantábrica. Galicia é unha zona que nesas zonas de montaña oriental de Lugo e de Ourense pois conta con un hábitat moi aceitado para esta especie. Entonces é unha zona de expansión, como decíades un pouco na reportaxe anterior, pois recibe a individuos que chamamos dispersantes, individuos exploradores que veñen buscando pois, ese recurso e ese bo hábitat, non, que hai en Galicia. A presencia da especie aquí non digamos que é irregular no sentido de que, aínda que sempre hai exemplares en todo momento, non sempre hai o mismo número de exemplares porque van e veñen, porque ao non haber femias constatadas ou non, aquí no territorio, pois digamos que os machos, bueno, como todas as especies de animais e os humanos, pois van buscando esa socialización, non, con individuos de outro xénero e tal, e realmente pois aquí non están todo durante a mellor todo o ano o mismo exemplar e entran e saen. Entón é moi difícil establecer claro, cantos están aquí en Galicia, pero realmente o que decíamos, no último censo que fixeron as administracións se falaba de 7 ou 8 exemplares detectados. Nós, desde que temos así control desde os anos 2018, pois detectamos máis de 12, 14 exemplares distintos. O que pasa que decimos que son individuos distintos que estiveron aquí en Galicia, eso non quer dizer que estean todos xuntos nin en todo momento os casos exemplares. A poboación está en crecemento e o esperable é que cada vez se faga máis presente en Galicia, nesas zonas que teñen hábitat disponible de boa calidad. Pois, Óscar, moitísimas grazas por atendernos o Seno Termómetro.